A estratosfera sitúese enriba da troposfera ata cadar unha altura máxima eh, duns 50 km. Aquí atopanse capas ou estratos de gases que se moven horizontalmente, pero non verticalmente, como acontecía na tropopausa, xa que o aire que está por enriba é máis quente, e, como xa expliquei no exemplo anterior, eh, o aire frío e denso non podería ascender máis. Aquí, na estratosfera, está a capa do ozono ou ozonosfera que nos protexe eh, a nós e eh, o resto dos seres vivos da acción presodicial que ten a radiación ultravioleta procedente do Sol. Neste punto da estratosfera, a temperatura ascende ata en, case os 0 graus centígrados. Recentemente, Félix Baumgantner, do equipo Red Bull, saltou desde os 39.000 metros de altitude, rompendo tres récords Guinness. Aquí lo tenemos. Este es un link para acceder a más información. Aquí.